Premio Down Compostela 2025 a Marta Rodríguez Lorenzo, por ser un referente para todas as familias e profesionais de Down Compostela durante os máis de 20 anos que traballou como directora da asociación e da fundación, poñendo en marcha moitos dos programas que contribuíron a mellorar a autonomía e calidade de vida das persoas con síndrome de Down e discapacidade intelectual. Como psicóloga, Marta Rodríguez formou parte da primeira unidade de atención temperá que se creou no Hospital de Santiago, en 1980, labor que continuou despois no seu gabinete profesional. Formou parte da directiva da Asociación Galega de Atención Temperá e tivo unha contribución significativa na elaboración do primeiro libro branco de Atención Temperá, unha obra de referencia en toda España. En 1999, aceptou a proposta dunha ducia de familias e decidiu cambiar todo o que tiña construído para converterse na primeira profesional de Down Compostela e iniciar unha aventura que hoxe segue máis viva ca nunca. Profesional de recoñecido prestixio, Marta Rodríguez sempre soubo poñer o foco na persoa, dándolle valor ás súas capacidades e fomentando as súas habilidades. Puxo en marcha moitos dos programas que hoxe seguimos desenvolvendo en Down Compostela: Atención Temperá, apoio á integración educativa, inclusión social, emprego con apoio na empresa ordinaria e nas administracións e os primeiros pasos da vida independente. Foi, ademais, un referente e nexo de unión para todas as familias de Down Compostela e un apoio moi importante para o equipo directivo ata que se xubilou en 2023. Sempre disposta a escoitar, emprender novos camiños e afrontar retos, o traballo de Marta Rodríguez en pro dos dereitos das persoas con síndrome de Down e discapacidade intelectual foi fundamental para que moitas delas acadaran as súas metas e outras moitas estean máis preto de conseguilas.